Podería o pleno en aquel momento... Un dos acordos do pleno de maio foi a acción para proteger o sector da castaña na zona. A moción presentada pola CUP e defendida no pleno polo seu voceiro, Antón Fente, foi aprobada por unanimidade. Sempre que está satisfeitos cando sale algo adiante, e desta vez incluso pois eliminamos aí unha, unha parte do, do da redacción do, do punto 1 do acordo que lle causaba certo malestar ao Partido Popular e eliminando, pois conseguimos que tamén se sumase a a, a moción que saíse por unanimidade entón, bueno, creo que algo xa vimos facendo toda a legislatura moitas veces, pois abrindonos a enmenda dos outros grupos porque nos queremos é que as cousas saen adiante e, que era o central que levábamos no, na moción por parte do Concello catalogar, que levamos pedindo e nos oficiamos tamén en, en alegación ao, pexón, Peixón que eran unhas cousas que faltaba hai que catalogar as árbores enlleiras, ou seja, árbores que teñen un valor moi importante, sobre todo agora que estamos vendéndonos como un destino tamén turístico, e xa non só iso, porque é un patrimonio noso que eu creo que temos que defender, porque se non catalogamos ese tipo de árbores, non estamos libres de perdelas, ou imolas perder, de feito. Outras medidas que se pedían era de cara á xunta, de que a xunta cambie as políticas que está tendo co setor da castaña en dúas, en dúas maneiras. A primeira maneira é paliar a situación ou a crise inminente que vai vivir o sector por a seca e a xiada do ano pasado que reduciu drásticamente a produción da castaña e puxo o sector contra as cordas e por outro fenómeno que vai puñer o sector contra as cordas da equipa adiante porque xa en Italia supuxo perdas en torno ao 90% da produción que é a bispiña da castaña. Para isto apelan a unha maior coordinación das administracións central e autonómica nas medidas de solta e noutros aspectos. O que se debe priorizar é a recuperación dos outros tradicionais. Eso axudaría a pequenos produtores, axudaría tamén, porque é outra das cousas que pedimos, axudas a agrupamento de produtores, ou xa, a cooperativismo, e a favorecer que, pois, pues, xente nova, que poda facer proxectos de vida no rural, e dedicarse a sectores, pois, pues, eh, que moitas veces non tiveron o, non se desconcedou a importancia que deberían ter, como a mel, a cereixa, a castaña, etc. E, e eh, nese sentido, que se deixe de dar só axudas, ou o principal das axudas, ás novas plantacións, porque iso é plantar onde nunca houbo, é que se recuperen primeiramente os, os castiñeiros tradicionais e os outros tradicionais. A Galicia interior isto interesa moito máis, claro.